mostra indubitada, non? Da decrepitude moral deste goberno, e neste caso do Partido Popular, é o que acaba de facer o señor Fariñas. Por un lado, poñer exemplos de cuestións que vostede mesmo considera censurables. Imagino, se a sacou aquí ensinando, miren, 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 para despois non apoiar a iniciativa. Mira, a iniciativa que nos traemos afecta non só os cargos políticos deste goberno, senón a calquera cargo público e político, dice. Cesan do partido que cesan. Non é partidista. Por lo tanto, se vostedes están de acordo, evitarán que calqueira concelleiro ou que calquera cargo público de calquer partido poda facer un uso panfletario da imaxen dos menores. Isto é unha vergonza para vostedes e para as familias. É unha vergonza, e vostede o sabe. A segunda mostra de decrepitude moral é que moitos dos seus votantes e moitos dos que están sentados aí saben que isto é unha vergonza e o consideran inaceptable, inaceptable, pero non o poden asumir en público, dándolle a razón a Ague. A prova de que unha vergonza é que vostedes, 4 días antes de debatir esta iniciativa, presentan un protocolo ao Consello Galego da Convivencia. Eso sí é unha mostra de decrepitude moral. Para cubrirse as espaldas e non votar a favor dunha iniciativa tan razonada e tan razoable como esta, e presentan un protocolo que máis que un protocolo é un protocuelo, porque vostedes están intentando colar ya diariamente a cidadanía e xa non lles cola, señor Fariñas. Son un goberno protocolario e a xente está cansa dos seus protocolos, das súas fotos utilizando nenos e utilizando nenas para manterse no poder. Xa non lles cola, é así de evidente. Vostedes non só utilizan o Parlamento como un plató publicitario, utilizan mesmo as escolas, porque a foto na que aparece o conselleiro e o señor presidente non é acompañando a unhas familias nunha reivindicación como a que vostede ensinou de min. Non, non, non. É unha foto dentro dunha aula, dentro dunha aula, dentro dunha aula, en horario escolar. En horario escolar. Polo tanto, vostede non confunda os términos. E calquera outra foto, calquera outra foto de calquera outro cargo público semellante a esta vai a ser censurada por este deputado, incluída esa. Polo tanto, aproben a iniciativa e nin esta, nin esa vai volver a poder ocurrir. De verdade, se sean coherentes e, dende logo, non sigan exercendo demagoxia, pero moito menos a conta da imaxen dos nenos e das nenas menores de idade, que é o que vostedes fan. Mais nada, e moitas gracias. Agradezco, por suposto, o apoio dos outros grupos en canto a emenda do Grupo Socialista a vou asumir, ainda entendendo que é global e afectaría a moitísimos outros ámbitos, pero tendo en conta a falta de vontade política do Partido Popular, non vai haber ningún problema en asumila, tendo en conta a súa importancia e a súa adecuación. Máis nada, moitas gracias. Siguiente proposición é do Grupo Parlamentario dos Socialistas.